grazas por acudir a esta rolda de prensa na que vamos a dar comenzo a presentar a 14ª edición da Feira do Viño de Monterrei. Como non pode ser de outra maneira, vai a ser na localidade de Verín, en concreto o segundo fin de semana de agosto, os días 9, 10 e 11 de agosto. Nesta ocasión van a participar 17 adegas das 26 activas que temos a día de hoxe dentro da denominación, o que evidentemente demostra o gran apoio do sector a esta feira, que por outra banda é a súa feira, por suposto, e tamén o crecemento da propia adega. Vou a citar as adegas, para non esquecer a ninguén: Adeledos, Crego e Monaguillo, Fragas do Lecer, Daniel Fernández, Franco Basalo, Gargalo, Ladairo, Tapias Mariñán, Pazo de Valdeconde, Pazo das Tapias, Quinta do Buble, Quinta Soutullo, Terras do Cigarrón, Tras do Vento, Triai, Valderello e Vía Arxente. Vaise a realizar, como tamén ven sendo habitual nas últimas edicións, na Plaza da Alameda. Contaremos, ademais, cos stands das adegas, tamén, por suposto, con stands gastronómicos. A idea é ter viño, é ter comida, é ter música, e, por suposto, estar orientados un pouquiño tamén a ese turismo enogastronómico, non? Con respecto aos horarios, comenzamos, como ben dicía antes, o día 9 de agosto, faremos o acto inaugural a eso das 8 da tarde, pecharánse as casetas ás 11 da noite, volveremos o sábado día 10, ás 11 de media da mañá, ata as 2 da tarde, despois comenzaremos ás 8 da tarde, ata 1 da mañá, e o domingo, último día, abriremos ás 11 e media da mañá, ata as 2 da tarde, e despois comenzaremos ás 7 da tarde para cerrar ás 11 e media da noite. Con respecto aos prezos, respecto ás degustacións, mantéñense, como veñen sendo habituales, pois 5 euros, 5 tiques. Despois tamén contaremos, evidentemente, cas copas personalizadas da propia DEO, con un custe de 2 euros. No que sí, vamos a topar unha diferencia significativa en o precio mínimo da botella en venta dos stands, que neste caso estaríamos a falar de 7 euros. Con respecto ao acto inaugural, que, como ben dicía, se celebra o venres día 9, estaremos presentes na Plaza da Alameda ás 8 da tarde e contaremos con un pregoeiro da nosa zona, unha persona de relevancia social e, ademais, activista recoñecido como é o actor e director Rubén Ríos. Tras a inauguración, faremos un paseo, como todos os anos, agradecendo a todos aqueles que participan nesta feira, e posteriormente, en esta edición, iremos cara a Iglesia Parroquial de Verín, donde se vai a proceder o acto de imposición das medallas da cofraría. Desde o Consello Regulador, para terminar, agradecer a todos os que fan posibles esta feira, agradecer a colaboración, por suposto, do Concello de Verín, e tamén agradecer, como non, aos viticultores e as adegas que forman parte da esencia de Monterrei, e, por suposto, recordarlle a todos os viticultores, a todas as adegas, a todos os veciños de Verín e tamén a todos aqueles visitantes que queiran vir e participar, que aquí estaremos cos brazos abertos para recibiros. Moitas gracias. Toca. Bueno, pues pola parte de la música, como decía Lara, o que pretendemos desde a área de festexos, que todo o público este representado. Entón, fixamos unha mezcla para que todo o mundo disfrute. Entón, empezaremos con tranquilidade o viernes pola noite e virá o grupo o consorcio, que son os componentes de mocedades. Eu creo que a xente que estamos como na miña edad ou así, creo que vai a disfrutar bastante esta noite. Incluso enamorarse, que os vellos tamén poden. Despois, o sábado, teremos pola tarde, bueno, a noitinha xa, as 9, as 11 e media, Remember Queen. Este ano parece que é un ano que lle toco a Freddie Mercury, en Verín tamén ten o seu espacio. Unha vez que termine este concierto, habrá un grupo de pop rock hasta as 3 e media, máis ou menos, mala hora. E despois, para o domingo pola tarde, pois vamos a ter un pouquinho de música tradicional, que vai a vir o coñecido grupo Leilía,
que traemos un nuevo trabajo discográfico, Cantarelas. E con esto, pues rematamos. O protagonismo va a ter a Feira do Viño, entonces, no momento que se termine, en la Feira do Viño, a gente pues, puede disfrutar con estas músicas. E para la nuestra parte, nada más. Que marchéis. Bueno, pues muchas gracias por asistir. Estamos presentando aquí un dos eventos estrella que tenemos a lo largo do ano, desde o Carnaval, Batucada, Feira do Viño, Novela Histórica. Na anterior legislatura dedicámonos a querer potenciar un evento mensual, ainda non conseguimos un evento de certa calidad e certa envergadura en todos os meses, pero sino que na Feira do Viño pois, transformouse de 7.000 personas a chegar a 27.000. Tamén outra actividade ligada á Feira do Viño e ao Viño, o Museo do Viño, que tamén recibiu 24, 25 mil visitas desde que leva aberto, e o que intentamos é ser atractivos para que a xente veña a vernos. Todo este tipo de actuacións teñen un objetivo moi importante, non é que enseñar o que temos, pero que tamén a xente sepa que é o que pode levar, que se pode comprar, e incluso neste caso pues, relacionarse con outros amigos que aparecen no Brao, que están pues, unos en Madrid, outros en Barcelona, ou incluso no estranxeiro. Como decía ao principio, este é o segundo evento máis importante por cantidad de personas, o primeiro evidentemente é o Carnaval, outro público distinto, e os outros todos xa son de unha afluencia menor de público, incluso máis especializada, por decir de alguna maneira. Seguirá sendo na Plaza da Alameda, que penso que foi un acerto facer a feira toda alrededor na Plaza da Alameda, un local, o sea, un sitio jardinado e sombreado, ten bastante boa aceptación estes anos, e tamén está cerca do centro do pueblo, para que poda todo o mundo ter algún tipo de repercusión. E o único que quero é, para terminar, invitar a todo o mundo a vir, vai a pasar ben, vai a probar os nosos viños, tamén as nosas augas, que estarán presentes, e sobre todo verá o noso pueblo e a súa xente.